En Urovesa traballan nestes momentos 330 persoas, pero a compañía prevé un incremento do seu cadro de persoal e investimentos nas súas instalacións de Valga ante o aumento das vendas. En pleno debate sobre o gasto en defensa, a dirección da empresa prevé un incremento da demanda de vehículos tácticos dun 50% daqui a 2 anos. Temos todos que estar preparados para medrar, nos estamos previndo que probablemente teñamos un incremento dunha demanda dun 50% ao mellor daqui a 2 anos e, polo tanto, nós, os nosos proveedores, temos que invertir en persoas, temos que invertir en instalacións, temos que invertir en capacidade, porque se eses incrementos de orzamento se reflicten en incremento de demanda finalmente, pois temos que estar preparados e son, ademais, incrementos de capacidade que non se poden improvisar. Estas previsións parten da actual situación xeopolítica co rearme de Europa logo da chegada de Donald Trump á presidencia dos Estados Unidos e a situación en Ucraína enquistada e tamén pola alza das peticións que recibe a nivel internacional. A compañía estuda a creación dun novo vehículo semellante ao que está a fabricar nestes momentos. Temos unha bagaxe de máis de 25 anos suministrando o Bantac e un Bantac moi feito a medida das nosas forzas armadas e nese sentido obviamente haberá unha evolución porque a técnica e a tecnoloxía ten que ir evolucionando, pero vamos a seguir traballando un vehículo que é moi maduro e que está dando excelentes resultados tanto en territorio nacional como en aquelas misións nas que as nosas armadas se desplegan. Esta mañá visitou a empresa o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. O Executivo Central ten nestes momentos diferentes contratos con Urovesa por máis de 170 millóns de euros. Salienta a fabricación de 700 vehículos militares como este por 146 millóns. Estamos vendo ni máis ni menos como van eses traballos ou esa colaboración estreita que leva co Goberno de España, que supuxe nos últimos anos máis de 173 millóns de euros e, polo tanto, estamos vendo coa capacidade que ten que está acreditando unha línea ascendente nos últimos anos, ascendente en canto a pedidos, ascendente en canto a vehículos que está facendo e ascendente en canto a capacidade e tecnoloxía. Por lo tanto, creo que representa como ningunha outra pois o que é a capacidade da industria galega de facer fronte aos novos retos que se nos poñen por diante. Urovesa tamén está a participar noutros programas do Goberno Central como o PERTEVEC, que salientou Pedro Blanco, impulsa a automoción en Pontevedra e en toda Galicia. O proxecto Bantac de hidróxeno cun contrato de 700.000 euros para desenvolver un prototipo de vehículo con propulsión mediante pila de hidróxeno.